Hoxe estou en Redondela para facer balance das inversións feitas nesta comarca. 69 millóns de euros neste período do novo goberno da Deputación de Pontevedra. 69 millóns de euros que serviron para facer 677 obras, crear 1.130 empregos e máis de 2.400 actividades culturais, deportivas, de igualdade ou sociais. Falamos de Redondela, Pazos de Borbén, Soutomaior, Fornelos, O Porriño, Mos e Salceda de Casela. Este goberno inviste nesta comarca un 87% máis. É unha cifra histórica, como nunca aconteceu nesta comarca, que permite transformar, mellorar a vida da xente, dar calidade, ter vilas onde merece moito a pena vivir, onde se garanten dereitos e servicios. Investimos en todos os concellos, goberne quen goberne.